Moi boas, benvidos e benvidas un día máis a esta canle, a Lumeslot, no que no vídeo de hoxe teremos o coche, pois como sempre, escollido por vos na encuesta de Instagram, así que xa sabedes, podedes seguirme por ali tamén, que hai encuesta todos os fins de semana. No vídeo desta semana temos esta fermosísima peza da marca Scalestri, Audi R8 LMS GT3, pilotado polo piloto italiano máis conocido polas motos, Valentino Rossi. Primeira peza de Valentino que traemos por este canal, e sen máis, vamos a amosala por dentro e a sacar a pista como sempre. Pois interior, como todos os Scalestri, con semieje para deixar o copo chip, sin tracción 4x4, esta sería tracción trasera, e xa sabedes, como sempre que o temos aberto, vamos a dar unha limpieciña, sobre todo aí, engrasar un pouquiño e a rodar. Así que nada, eu son Chava e alá que vamos! Mic check, 1, 2, 3. Final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth. To be defeated by he, the one they call the GOAT. Checkmate on the beat， 跟不上我的节奏 ，workflow， 嘴巴闭上，肩膀摇晃的特别一样。你们皱眉，这是被我逐渐带入的记忆。想跟上古典，从我背上看我逃避。Aquí estamos vendo a primeira sesión polo carril exterior, donde o Audi non vai nada mal, e aquí temos os tempos, aceptables pero mellorables. On the beat， 跟不上我的节奏 ，workflow， 嘴巴闭上，肩膀摇晃的特别一样。你们皱眉，就是被我逐渐带入的记忆。想跟上古典，从我背上看我逃避。上落地平稳，像在平地上，遇上预兆，无极简单地运照。我一手拍照，一手握一手，冲入这一场一。One check, 1, 2, 3. Mic check, 1, 2, 3. Final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth. To be defeated by he, the one they call the GOAT. Checkmate on the beat， 跟不上我的节奏 ，workflow， 嘴巴闭上，肩膀摇晃的特别一样。你们皱眉，这是被我逐渐带入的记忆。想跟上古典，从我背上看我逃避。上落地平稳，像在平地上，遇上预兆的气象，预报一小不到，所以记着带避孕套。我一手拍照，一手握匕首，冲入这一场一。One check, 1, 2, 3. Final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be. E aquí estamos vendo íntegra a segunda sesión polo carril exterior, no que o Audi marcou uns tempos de 8.630 en volta rápida e un tempo total nas 10 voltas de 1.29. All check, 1, 2, 3. Aquí vemos imaxes da primeira sesión polo carril interior, donde o Audi marcou unha volta rápida de 8.922 e un tempo total de 1.33.
Aquí estamos vendo a segunda sesión polo carril interior do Audi R8, que marcou un tempo de volta rápida de 8,713 e un tempo total de 1,30. E así quedan as cousas. Como vemos, o Audi entra líder mellorando en 5 segundos o Skoda Fabia. E no carril interior a cousa queda moito máis apretada, onde o Skoda e o Audi clavaron tempos de 1,30, pero o Audi fixo unha volta rápida algo mellor, por iso está en cabeza. E agradecervos os que vedes os vídeos e os que estades chegando pouquinho a pouco ao canal. Estou moi agradecido e aquí seguiremos. Ata a próxima!